O pasado día 10 de novembro, o Concello Coruñés de Negreira, e corrió Tambre como testigo, sería estiario da disputa dunha das probas máis importantes do noso calendario autonómico. Estámonos a referir á 34ª edición da Carreira Popular de Negreira. Esta carreira, xunto ás clásicas de Santiago, Vigo, A Coruña e Ourense, forma parte do elenco de probas de máis prestixo que forman o noso calendario, e que cada edición atrae a un importante número de participantes, sen lugar a dúbidas, atraídos tanto pola historia da proba como polas importantes dotacións económicas que se dan en premios entre os primeiros clasificados. A esta cita, e diferencia de outros anos, acudirían menos atletas outras comunidades, o que sen lugar a dúbidas favorecería a participación de corredores galegos con máis posibilidades de cara a esos premios económicos que ían dende os 900 euros para o primeiro clasificado ata os 75 euros do sexto. Tamén a organización dotaría con premios económicos tanto os tres primeiros atletas galegos clasificados como aqueles equipos con maior número de participantes na carreira, sen esquecer unha bolsa con agasallos para cada participante. Da mesma maneira, esta proba estaba encadrada dentro do primeiro circuito de carreiras populares que a Deputación da Coruña ven desenvolvendo xunto coa Federación Galega de Atletismo polas principais vilas e concellos da provincia coruñesa, sendo a encargada de poñer punto e peche ao conxunto das probas disputadas. No que atinxe ao desenvolvemento da carreira, notables ausencias galegas da man de Álex Fernández e Pedro Nimo, malla que participación de Lolo Penas poría a nota de nivel na mesma. No tocante ás mulleres, tan só faltaría a esta cita Solange Pereira. Cando eran as 11:30 en punto, o alcalde do concello, Juan José Rei Maceira, daba o pistoletazo de saída a esta proba que discurriría polas principais rúas do concello sobre unha distancia de 10 km. Dende un primeiro instante, o evento convertiríase nun espectáculo deportivo, grazas á carreira que brindaron os 8 primeiro atletas, co porriñés Santiago López, que o remate sería sexto, convertido nun dos grandes protagonistas tras liderar a proba en solitario ata o quilómetro 6. Co paso dos metros e ante a atenta vixianza dos caros favoritos que non querían sorpresas, foi neutralizado no alto de A Chancela. Nese momento, a carreira convertiríase nun man a man entre Lolo Penas e o atleta de Marruecos afincado en Guadalajara, Jawawe Tougané. Co desenvolvemento da carreira e xusto xa nos últimos 100 metros, cando a vitoria aínda estaba por decidir, produciríase unha saída por fora do circuito de ambos os dous atletas, que fixo temer pola súa descalificación. Malia a todo elo, e despois de certo incertidume, a victoria sería para o atleta do New Balance Team Lolo Penas, sendo o segundo clasificado Jawawe Tougané do clube Unión Guadalajara, ocupando a terceira plaza un reaparecido en excelente estado de forma Miguel Mayán do clube Porto do Son, que completaría o podium de honra. Bueno, no se ganan siempre todas las carreras, estoy pillando una buena racha, estos son etapas. Y bueno, Santiago es una carrera multitudinaria, para mí es la mejor carrera que hay en Galicia y es una carrera con más nivel, más complicada, se va a un ritmo bastante fuerte desde la salida. Hoy fuimos más o menos tranquilos hasta el tramo final, que el atleta marroquí metió un cambio fuerte de ritmo, conseguí aguantar y pude ganar al sprint. Son cosas que pasan, a falta de 80 metros, justo antes de entrar en la recta de meta, pues alguien de la organización nos indicó que teníamos que coger un camino paralelo al de la meta y bueno, es una anécdota que todo el mundo entendió que fue un error humano y nadie ha protestado nada, con lo cual pues nada, un pequeño error que lo importante es que el año que viene pues ese hombre no nos desvíe por donde no es. Sí, allí estaremos. Orense es una carrera muy bonita y habrá que darle a Álex la oportunidad de, entre comillas, de vengarse y que gane en su tierra, que estoy seguro que lo va a poner muy complicado. A cuarta posición correspondería para o atleta luso do Sporting portugués, Hugo Pintos, ocupando a quinta posición da mesma maneira o atleta de Noia, Rubén Caamaño. Na categoría femenina, victoria para a lusa Grazín Cruz do Sporting de Portugal con 36-01,
Seguida en la segunda posición de Aleta do Comesaña Sporting Clube, Patricia Méndez a 27 segundos. Ocupando a tercera plaza, Paula Mayobre do Viquila con 37.02. Por equipos, a victoria foi para o clube Sara Poutada, xunto Milladoiro e Universidade de Santiago. Nas probas das categorías juveniles e cadetes se sobrou unha distancia de 4.500 metros, victorias para Adrián Vázquez con 14.52 e para Tarico Novales con 13.57, ambos do Club Atletismo Noia. Sendo na categoría femeninas, victorias para a juvenil Carla Castaño con 17.30 e para a cadete Claudia Blanco do Noia con 16.19. Hola, acabo de ganar aquí na pedestre de Negreira, na categoría juvenil, na distancia de 4.500 metros. Fui moi cómodo durante toda a carreira, sufrindo un pouco nas costas que se facían duras durante o percorrido. Foi unha boa carreira, xa que me sentí incómodo dende o principio, levé a carreira xa adiante dende o principio. É moi cómodo porque iba ben de sensacións, é moi cómodo porque é unha boa carreira, había moito público apoiando durante todo o traxecto. Na categoría infantil, os gañadores serían Leonardo Guasone e Claudia Fernández Couto, da Universidade de Santiago. Me llamo Leonardo Guasone, quedé primero en la categoría infantil, el circuito fue bastante largo, un poco duro, pero hoy no tuve mucho checo. Tuve algo de competencia, pero la carrera salió muy bien. Estoy contento por el puesto. Hola, soy Claudia Blanco Olivares, del Club Noia, y esta es Lucía Suárez, que ha quedado segunda en la categoría cadete. Hoy aquí en Negreira, ha sido un poco dura porque ha llovido, pero al final lo hemos conseguido. A carreira foi seguida con expectación polo animoso público do concello, que animaría os atletas nos accesos, tanto do circuito como de maneira en especial nas zonas de saída e de meta. O colofón a esta excelente proba foi a entrega dos premios nun ateigado pabellón municipal, presidida polo alcalde do concello, así como polo deputado provincial Antonio Pensado. Os cales falaban para o programa sobre as súas impresións ao respecto da proba. Para min, un ano máis, é un orgullo como alcalde de Negreira que isto, un evento desta magnitud, se celebre no meu concello. Quero agradecer a todos a organización, a todos os medios que colaboraron con esta carreira, porque é importantísimo. Sin o apoio e a axuda desta xente sería inviable, non sería posible realizar este evento. Para Negreira é moi importante. Negreira neste evento pois representa o terceiro puesto de todas as carreiras pedestres da provincia de Coruña, o cual é unha honra, un honor e un orgullo para todos os negreirenses que este evento se produzca aquí. Tamén, bueno, decir que aínda que a primeira hora da mañán o tempo non nos axudou moito, aínda que agora mellorou, e decir que fai tres días estuvo aquí o conselleiro Agustín Hernández de Medio Ambiente, e o pronóstico era que tendríamos un bo tempo e acertou de pleno. Está un día, penso que perfecto, polo clima, que non fai frío, non chove, e unha temperatura ideal. E, bueno, nada máis, felicitar, dentro de pouco vamos a proceder á entrega dos premios, e, bueno, para darlle unha boa aos ganadores, felicitar aos participantes, e bueno, que para o ano que ven esperamos que haya a mesma, se non máis, polo menos a mesma afluencia de participantes. Estou xe no Concello de Negreira representando a Diputación Provincial, acompañando a este gran alcalde, Juan, que está nos primeiros meses, os primeiros anos da vida municipal, que xa conozco con moito, desde fai moito tempo, e por delegación do propio presidente da Diputación da Coruña, pois estou acompañando, representando aquí a, bueno, o evento isto tamén se celebra no meu concello, e, bueno, estou vendo que a cantidad de xente participantes, e que están, e, bueno, pois eu felicitar o alcalde de Negreira un ano máis, e estou seguro que el que boas relacións que ten co presidente da Diputación Provincial, pois o organismo seguirá apoiando este tipo de iniciativas
que para os pueblos do meu concello, cada vez que celebramos un evento desta categoría, pois realmente todos os veciños lle gusta e son dos que estou convencido de que todo o que se pode facer que a nosa juventud e todo o tempo, o esforzo que se pode dedicar ao deporte, sempre é moi positivo e cada día máis. If you're looking for help.